Hola, soy Óscar Senra Gómez, o autor de André, obra que acabo de publicar a través de Editora, que é un romance que se desenvolve principalmente aquí, no Concello de Vedra, onde estou agora mesmo, e en Noruega, onde viaxen dúas das personaxes principais a procura de respostas. André é a terceira parte da que veien chamar Triloxía de Vedra, xa que Vedra é como o nexo entre as tres obras. Sete días con Elisa, 1928 quilómetros e André, que pon punto final, pero ao mesmo tempo creo que é unha obra que se pode ler de xeito independente as outras dúas. Sí que teñen personaxes en común, Amalia e Elisa, que son dúas señoras que se coñeceron aquí, que son veciñas, que teñen unha gran relación, e despois, en paralelo, corre a historia do seu pasado e do seu presente, e a historia tamén que se descubre máis en André dos seus fillos, Isabela e Enar, e do neto de Elisa, que é André. Toda unha saga familiar que se vai descubrindo pouco a pouco, que non ofrece certezas e que vos animo moito a ler e que desfrutedes a súa leitura.